Agora vai falar Aldo da Grasa Valverde, familiar bisneto de Generoso Valverde, en representación das 9 persoas vexadas. Bo día e moitas gracias. Moitas gracias ás persoas que vindes hoxe aquí a rendir unha merecida homenaxe a esta xente que foi asasinada por unhas ideas, porque tiñan ideas distintas, porque tiñan outros plantexamentos, fose para a agricultura, para o mar ou para plantexamentos políticos, en definitiva, porque pensaban que podía haber un mundo mellor para nós, para a xente que viñamos despois. Queremos agradecerlle tamén ao Instituto de Estudos Miñoranos a labor que leva desenvolvendo nos últimos 15 anos, facendo homenaxes cada ano en outubro para rendirlle homenaxe a esta xente como o que é un símbolo. Non son só estes 9 homes, houve moitísimas máis vítimas, tanto no Val Miñor como no resto do Estado, e estas accións que comenzaron sendo pequenas homenaxes e que vais agrandando como ten que ser ata chegar o día de hoxe a este ciclo dun mes con varios actos, homenaxes, debates para seguir lembrando a memoria desta xente e o que eles defendían e polo que morreron. E en último lugar, agradecerlles moitísimo ás persoas, ás protagonistas anónimas desta historia que converteron a Volta dos 9 nun símbolo, esas persoas que durante anos foron a curva da Bombardeira durante máis de 70 anos, ata que o IEM colleu o testigo, e pintaban esas 9 cruces, incluso sin importarlles as consecuencias ou as represalias que iso podía ter, rendindo desta forma homenaxe a estas 9 persoas asasinadas, como decía, por unhas ideas. Lembrome dun artigo de Méndez Ferrín, de 2005, con motivo da inauguración do monumento de Fernando Casas, no que el contaba como coñeceu a historia na casa duns amigos, nunha cena, en Baiona, no ano 1972. Ainda eran anos complicados, anos con forte represión. Lembremos, 3 anos despois morría fusilado Xosé Humberto Baena, militante vigués dun sindicato, o sea que seguían repetíndose estas infamias. E Méndez Ferrín lembraba como esta historia, claro, as lendas que hai alrededor sobre as cruces chamaban a atención e obviamente que fixeron, colleron o coche, foron a Bombardeira e ali había 9 cruces, pero cada un deles pintou outras 9. El pechaba o artigo recollendo a testemunha dun carpinteiro de Baiona que lle dicía: mañá, se aínda respiro, estou en Baredo. Estaremos, dicía Méndez Ferrín. E que menos, digo eu, se o que lle debemos. O que lle debemos manter esa memoria, seguir debatendo e seguir querendo saber o que lles pasou e honrando a súa memoria. Iso que queremos, verdade, xustiza e reparación para os nosos vellos. E seguir soñando co mundo que eles imaginaron para nós, para os que viñemos despois. Moitísimas gracias.